Este día falando así con adolescentes, que me gusta moito, e que aprendo moito, e que me dan moita visión de como na actualidade funcionan moitas cousas, non? Falaba dun rapaz que lle gustaba, que eu isto xa llo oíra hai tempo. Estaban así falando e dicía que non, que xa pasaba, porque que el, neste tempo que a ela lle gustaba, e que parecía que a el tamén lle gustaba a ela, estivo con unha, estivo ca outra e tal, e daquela dixo, parece que por non estar só, vallle igual calquera tipa. E que, eu así non quero. A min gustoume, non? E comezamos a falar desa idea de que se un paisano, estes rapaces, son adolescentes, 17, 18 anos, fai as beiras, como era un pouco o caso, non? É dicir, eu vexo que lle gusto, e a min tamén me gusta. E, entre tanto, che fai as beiras, tallas facendo a varias. A primeira que, xa está, aí entra. Logo aquilo non vai, volve pasar por ti, vai noutra, é así. Eu hoxe, a partir de aí, que, a ver, que eu eso vino na xente do meu tempo. Eu, de feito, dicíallo a ela, é que é casi frase de camiseta, non? Se che val calquera, aquí non é porque eu non son calquera. E isto é amor propio, nin sequera é chulería, nin arrogancia, nin, báixate de aí, é amor propio. Hoxe tuiteaba a mañá porque estivenlle dando voltas, isto foi aló no fin de semana, tiven aí ca cabeza, non? As mulleres, o mandado patriarcal, a mensaxe patriarcal é que o noso valor é que nos elixan eles, sí? Por iso nos miramos con mirada masculina, vestímonos todo para ajustarlle a eles. É así, unha forma máis consciente ou máis inconsciente, case sempre máis inconsciente, é isto. E pensaba eu, iso xa non é liberdade, iso é o que nos coloca como suxeito pasivo. Eu estou aquí, estamos como nun catálogo, a ver se me elixe, non? E eu pensaba hoxe, non? A mañá dicía eu, elixe ti. Elixe ti e non desde esa arrogancia. Elixe desde o amor propio. Non esperes a ser elexida, non esteas en espera. A elección é mutua. E, sobre todo, a elección leva sempre renuncia. E aquí entraba eu. Nós non somos libres, porque estar esperando a que te elixan non é un acto de liberdade, é algo pasivo. E son eles libres para elexir? Porque a pregunta é, e eu vexo isto na xente nova moito, nunca as elixen, a ningunha. Eles queren opcións, pero ter opcións tampouco é un acto de liberdade se non decides. Porque se, dixo eu, ti, muller, elixe, ti, home, elixe, e cando coincide, nos eleximos mutuamente, aí é. Pero o que vexo eu é que eles non elixen, porque non están dispostos á renuncia, este é o privilexio patriarcal, de que nós non eleximos, porque estamos colocadas á espera de que se nos elixe. Nadie é libre aí. Non hai ninguén que este exercendo activamente a súa liberdade de elexir. Unha está á espera e o outro quere opcións. E logo, claro, aquí entra esa confusión para a túa humana e o teu humano,
esa cousa máis esencial, o teu cerebro, e máis aló de todo o discurso social, ten un funcionamento. Sí? E aí é onde chegan moitas insatisfaccións, pois non estou ben e non sei por qué. Sí? Confundimos amor con que te priorizo agora. Pero eles tamén confunden amor con atención. A atención non é afecto. A atención non nace do amor. A atención que se dá é algo que vai desde o ego, que é o funcionamento dos vínculos. Na maioría dos casos, cando non hai madurez e non se está elixindo e non sabemos o que queremos. Sí? Porque a que está esperando que a elixan non sabe que quere. Porque se sabe que quere, dirá, non, eu quero isto. E estas son as miñas condicións. E o que quere opcións, non sabe o que quere. Daquela, a atención non nace do amor, nace do ego. E toda esa manipulación que eles teñen que facer, porque ao final eles queren opcións, non son libres, pero a súa situación é a de poder. É só manipulación, é control, pero control das outras persoas. Onde está o control de ti mesmo? Non o tes e non o queres ter porque non sabes que queres. Daquela, é o patriarcado de sempre, pero antes había este mandado de, pois hai que se casar. E logo eles, maiormente, seguían tendo as opcións, buscando validación por aí. A ver, igual os nosos avós non, pero ao mellor os nosos pais xa, ian ao bar, e se unha lle chiscaba o ollo, eles xa tiñan a súa validación, non? Hoxe damos un paso máis. Que si poliamor, que eu teño unha frase que dixen moitas veces e que lle fai moita gracia á xente, que é a de poliamorosos, non dan atendido a central e queren abrir franquicias. Cousa que é certa, porque o amor e o afecto son coidados e requiren entrega e presenza. Cando ti estás moi pendente de que te validen todas, a ningunha lle estás dando nada, que isto xa é unha pobreza. Isto sí que se podería dicir, como dirían as vellas, é un home pobre de espírito. Porque ao final el busca esa validación desde a carencia, desde a miseria emocional. E as mulleres que nos colocamos só a esperar a chamada, a mensaxe, aquela funjalliña de amor que nos botan, iso tamén é miseria emocional. Daquela a veces estes vínculos, estas amigos con derecho, cousas así, vamos fluir porque, claro, eu teño canales, non sei aínda por onde vou fluir, son ecosistemas afectivos da indixencia emocional, da miseria emocional. Cando o ves, eu vexo con estes ollos aí, un tipo de alto valor, para que non queira, que ten múltiples... A ver, eu vexo e cheganche mensaxes e cousas por privado, que non vayamos... Ten por aí múltiples opcións. Eu agora ubico como o tipo 3, 4, 5 paisanas que orbitan de arredor del, pois ponlle media dúcia de persoas na indixencia emocional. É triste. Logo, muller elixe. Non é arrogancia, sí? É amor propio. Elixe. E se te elixen, moi ben. E se non te elixen, sí, podemos fluir un tempo, pero, mira, colle carretera, polo mundo que é longo. Por qué? Porque eu quérome. Se unha rapaza de 17 anos poido facer esta lectura, eu que teño 47,
mulleres do meu tempo, temos que ser quen de facer esta lectura. Se che val calquera, aquí non é, que eu non son calquera. Sí? Ou como dixo ela, é que non se sabe por que as elixe. E eu quero que me elixan porque vexan en min algo que lle gusta de verdad. Esta cousa de sentirse especial, pois sí, quero sentir que son especial para esa persoa, como sinto que son especial para as miñas amizades. Sí? Aquela paisano que entre na miña vida, eu quero que ter esa sensación de que viu algo en min que a él lle interesa de verdade coñecer, coidar e manter na súa vida. Tenme que elixir. E se non me elixe, que é o que pasa hoxe, que nin te elixen nin te descartan, eu descarto-me soa. É amor propio, non é unha vinganza, non é sair dese círculo que ti podes observar a veces cando, sí, cando estás falando con un tipo e ves que ten interés, pero estáche falando doutras. Ten moitas amigas, moita cousa. A ver, eu isto houve un momento que non o vía, pero hai un momento que ti velo e dis, non quero que me relacionen siquera con este ecosistema da miseria afectiva, porque eu non son unha indixente emocional. Eu son fartura de afectos. Pensemos, fíxome pensar a rapaza, porque efectivamente, sí, como a que somos máis libres, son máis libres, pero son dinámicas onde as mulleres aínda sempre quedamos peor. E pareceme fabuloso, e aplaudo a esa adolescente, que nin confirmo nin desminto que estean influenciadas por cousas que eu digo,